Cando paseamos por un bosque e vemos unha árbore caída no chan, é doado pensar que está morta, que xa non serve para nada. Pero a realidade é xusto a contraria. Un tronco caído é unha auténtica fonte de vida, un pequeno universo cheo de actividade, fundamental para o equilibrio do ecosistema forestal. Nos bosques naturais, as árbores caen por moitas razóns: o vento, a neve, os raios, a vellez. E cando isto ocorre, comeza unha nova etapa. A madeira morta convértese nun refuxio, nun alimento e nun fogar para unha enorme variedade de seres vivos. Moitos animais utilizan as árbores caídas como agocho. Pequenos mamíferos como os ourizos, as donicelas ou os ratos do bosque refúxianse baixo os troncos para protexerse do frío e dos depredadores. Mesmo o xabaril pode usar estas zonas para remover a terra e buscar alimento. Para eles, un tronco no chan é como un tellado natural. As aves tamén sacan moito proveito. Algúns paxaros, como os picapaus, buscan insectos na madeira en descomposición. Outros usan os ocos dos troncos caídos para niñar ou descansar. Sen estas estruturas naturais, moitas especies terían moito máis difícil sobrevivir. E se falamos de vida, non podemos esquecer aos grandes protagonistas invisibles, os insectos e os fungos. Escarabellos, formigas e larvas de todo tipo viven e aliméntanse da madeira morta. Os fungos, pola súa parte, cumpren unha función esencial: descompoñen o tronco pouco a pouco, transformando a madeira dura en nutrientes que volven ao solo. Grazas a este proceso, o chan do bosque faise máis fértil. Os nutrientes liberados alimentan novas plantas, ervas, arbustos e futuras árbores. É un ciclo perfecto: unha árbore cae, descomponse e axuda a que nazan outras novas. Nada se perde, todo se transforma. As árbores caídas tamén axudan a conservar a humidade do solo, algo especialmente importante en épocas secas. Ao dar sombra e reter a auga, crean microhábitats onde poden vivir especies moi sensibles aos cambios de temperatura e humidade, como anfibios, musgos ou pequenos invertebrados. Nos bosques galegos, onde a chuvia, a humidade e a diversidade son tan características, a madeira morta é clave para manter a riqueza natural. Porén, durante moito tempo pensouse que os bosques limpos, sen troncos no chan, eran bosques mellores. Hoxe sabemos que retirar sistematicamente as árbores caídas empobrece o ecosistema. Un bosque san non é un bosque ordenado como un parque, senón un espazo un pouco caótico, cheo de vida, onde conviven árbores novas, árbores vellas e tamén árbores caídas. Así que a próxima vez que camiñes polo monte e vexas un tronco no chan, detente un momento. Mira con atención. Probablemente vexas formigas, fungos, buratos, sinais de que moitos seres vivos dependen del. Esa árbore non está morta, está a seguir dando vida. Coidar os bosques tamén significa respectar estes elementos naturais. Porque ás veces, o que parece lixo ou abandono, é en realidade unha das pezas máis importantes da natureza.